A Irineo Aires Rosalía en homenaxe á poeta Rosalía de Castro, un dos símbolos de Galicia, unha das nosas señas de identidade, que ademais ten a virtude de ser, xunto con Castelao, unha das personas que xenera máis consenso en todo o espectro social e cultural galego. Esta exposición está estruturada fundamentalmente en dous grandes eixos. Por un lado é os lugares que habitou Rosalía e os lugares que serviron como fonte de inspiración para os seus poemas. Este é unha exposición que levoume aproximadamente 4 anos, evidentemente non seguidos, donde eu estuve buscando un pouco as luces, é unha exposición de fotografías en blanco e negro, en días grises, en días de inverno, de invernía, é dicir, fun buscando un pouco ese aire nostálxico, cunha certa melancolía, en torno ao que eu interpreto da obra de Rosalía. Non é fácil, non? Non é fácil porque, vamos a ver, eu o que quixen é reconstruir, de unha maneira creativa e artística o mundo rosaliano, pero claro, o mundo rosaliano é do século XIX, estamos no século XXI, entonces foi un traballo longo, non? Foi un traballo longo e sobre todo foi un traballo moito de inspiración, non? De atopar os momentos, de buscar os lugares, de buscar a luz adecuada. En Ourense é donde remata a itinerancia polas sete cidades galegas, logo vai seguir polas vilas, non? Esta foi unha itinerancia na que fomos acompañados pola Fundación Rosalía de Castro e fomos acompañados pola obra social A Caixa de CaixaBank, son os patrocinadores, gracias a eles púdose facer esta exposición, non? Eu creo que tuvo moi boa acollida, tanto de público como de crítica, e a verdade é que estamos contentos, non só eu, senón a xente da Fundación Rosalía e a xente da obra social A Caixa, non? Contribuímos a divulgar a Rosalía de outra maneira, non? De feito, aquí estamos divulgando a Rosalía a través de fotografías, o cal non é doado, non? Porque estamos falando dunha persona que é literata, que se expresa a través do texto, e eu o que estou é reconstruindo e homenaxeando a través de outro linguaxe que non é escrita, que é o linguaxe visual, a linguaxe fotográfica, non? É unha exposición de autor, non? Con todo o que eso significa, non?